Ai, meu namorado Valerio, conta que queiras saber, que non temas por facelo, aínda que de meu pai se trate. Porque eu, filla de Arcabón, Pero ten demasía para perderte por mal da cabeza nos campos. Mas nada de tipo la amor que che teño. E eu que Valerio son, ha de durar tanto como dura a miña vida. Ai, desgraza desta pobre historia, Mariana. Si, xa sei que depende dun pai e o seu fillo de someter as súas vontades a Antonio, porque o ceo fixo dono dos nosos sentimentos e non nos está permitido dispor deles. Mais a natureza Mariana non fixo nada máis hermoso que ti. E tesme enamorado dende o primeiro día en que te digo. Cala xa, Cleanto, non fales máis. Teu pai en desamaiso querrá o amor que compartimos. O moi discreto xeito de vivir. Non poderá complacer as apetencias dun pai avarento. Queirámonos delas. Non, basta, Mariana, non sigas. Rompes meu corazón. Elisa, hai algo máis ruín que ese abafante aforro que fai o noso pai dos cartos a nosa costa. De que nos servirá ter unha morea de cartos se han de chegar cando non nos precisemos? Se mesmo para manterme teño que andar entrampado de seguir. Por eso, irmán miña, quero que me axudes a convencer o noso pai sobre os nosos sentimentos. E se pon frente deles, eu, Cleanto, marcharei para outros lugares con Mariana. E gozar da sorte que o ceo queira ofrecernos. E se vai falla, buscarei diñeiro emprestado por todas partes. Por eso, irmán miña, se os teus sentimentos son parecidos aos meus, e o noso pai ha de oporse a eles, aí se quede con toda a herdanza. si, que aí se E quede. librarnos desa tiranía na que nos ten sometido dende fai tempo a súa cobiza insoportable. Vayamos a dar saída ao noso noso. Aproba, Mariana. Aprobo, Cleanto. Apoa, Valerio. Aprobo, Elisa. Pois ben, non se fale máis. Vayamos de seguir. De certo que non é pouco traballo o ter que guardar na casa unha morea de carne. Ditosos aqueles que teñen o seu caudal ben colocado e non conservan na casa máis que o preciso para os seus gastos. Bastante atranco é este de ter que inventar onde esconder o diñeiro na casa para que non cho robe. Ai, as caixas fortes parecenme sospeitos e endesa máis quixen fiarme delas. Son cobizadas por os ladróns e o primeiro que ataca. Quizais non sei se fixen ben en esconder no xardín os 10.000 euros que me deron onte. 10.000 euros son moitos cartos. A voce de min traicionaría a mí mesmo. Coido que falei alto en demasiado nos meus propios razoamentos. Ai, que acontece, fillos? Como dis, pai? Que si fai moito que estades aí. Non, rematamos de chegar. Oísteis? O que, meu pai? Pois iso, O que? o que dixen antes. Nos non metemos ciños no negocio. Sabes o que escoitáchedes alguna verba? Sí. Pero é que estaba barrenando para os meus adentros o pouco doado que hoxe conseguí cartos. E decía, ditoso aquel que pode ter 10.000 euros na súa casa. O certo é que nos teimábamos por non interrumpirte, pai. Por non amolar os teus pensamentos. É moi ledo eso que di, fillo. Non forades a pensar que tiña guardados 10.000 euros
que non os teño. Nos non nos metemos os pinciños nos teus negocios, pai. Que va? Ei, quen me dera a mí ese 10.000 euros. No, pai, ti non os tes, como vas a ter os ti 10.000 euros? No? De seguro que sería un bon negocio. De seguro que sería un buen negocio. E boa falla me faría. Así, pois, non me queixaría de que os tempos son míseros. Santo ceo, pai, ti non tes motivo de que te queixaron. Tes... Claro, todo o mundo sabe co cardó que contas, o. Que? Eu? Que eu teño abondoso caudal? Eu? Quen diga iso, minte, E nada hai máis falso. E son unos lacayos.